Emilia Rodríguez García, edade 85, para facer 86, o mes que ven. Bueno, o camiño antes aquí pasaban moitos peregrinos, como sempre, de toda a vida pasaron. Eu marchei moi nova para Bilbao. Con 21 anos marchei para Bilbao. E vin agora fai 20 anos. O sea que nos 60 estaba, nos 57 marchei para Bilbao. E agora vin no 1990. Entonces, pouco sei do camiño de Santiago que pasaba por aquí. Por alá si me oía, de Roncesvalles, que salía do Roncesvalles, e viña por toda a costa, por Santander, todo por aí. Pero non, casi non sabía nada de Santiago. Agora, cando estou aquí, sí. Desde que vim para aquí xa, o mar, vexo pasar todos os días peregrinos por diante da miña casa, que eu vivo na carretera aí adiante. E pasan casi todos os días os peregrinos. E significa moito para aquí, para Galicia, é moi importante. Bueno, a veces será por turismo, por pasarlo ben entre todos que veñen, teñen que pasarlo moi ben, aunque veñan cansados, porque é unha cousa bonita ir todos así en conxunto, que a veces pasan moitos xuntos. Ten que ser moi bonito ir por aí o camiño de Santiago, ten que ser cansado tamén. Pero bueno, cando un ten unha ilusión por ir a algún sitio, non importa, cansancio non importa. Iban moi contentos, o sea que se non foran contentos non iban. Desde o medio do camiño darían a volta de non podo chegar. Pero non, a xente vese alegre, vese contenta, vese con ánimo de chegar. Que tiñan que ver a iglesia é moi bonita. Pero pasan por ali cerquiña, non pasan por a carretera, van por alá, por onde a iglesia, pero como está cerrada, pues, tampouco paran. Non poden entrar. E hai moitas cousas para ver, o monte está bonito tamén para ver. Aquí farían falta moitas cousas. Moitas cousas. Por exemplo, faría falta un patrocinador que patrocinara todo. Porque antes tiñamos pilates, tiñamos gimnasia, había baile, había de todo, había para facer manualidades, agora non hai nada. Ca pandemia quitaronos todos, estamos todos caídos. É o que temos. Agora a ver se empeza a salir un pouco esta cousa de aquí de quitarnos esta mascarilla e poder facer algo, porque es que estamos aburridos. De verdad que estamos aburridos. Eu estou aburrida. Menos mal que teño unha cadeliña pequena, hoxe non o trouxen porque estaba chovendo. E é a que me alegra a vida para salir por aí a andar con ela, e se non, ai, que diría o cacharro. Se non, me aburriría un montón. Un montón. Usted vive sola? Sí, pasei no mal. Non me extraña. O primeiro ano pasei no mal, mal. Que non sabía que facer, facía un duende pola casa para un lado e para outro. Agora xa me digo, bueno, salgo ca perra, veño aquí a tomar café, xa se pode, pero cando non se podía salir da casa pasei non moi mal, de verdad. Gustaríalle dicir algo máis? Gustaríalle dicir algo máis? Pois non sei, que viñera algo para aquí que animara a xente, que animara un pouco, porque aunque temos a banda, temos as pandereteiras e os gaiteiros, non hai xente que anime, que dé aliciento ao pueblo. Somos maiores, eu creo, e a juventud nunca sabe nada desto, ya foi a falta algo para animar o pueblo.